Membros da Corporación Municipal, don Juan Francisco Arrazola, xeral xefe de apoio á maniobra, don Fernando Suances, fiscal superior de Galicia, don Gonzalo Trenor, delegado territorial da Xunta, dona María Rivas, subdelegada do Goberno, don Martín Fernández Prado, presidente da Autoridade Portuaria, don Fernando González Laxe, expresidente da Xunta de Galicia, autoridades militares, forzas e corpos de seguridade do Estado, representantes do Corpo Consular, Universidade da Coruña, colexios profesionais, colectivos empresariais, asociacións sociais, deportivas e veciñais, representantes empresariais e sindicais, membros da plantilla municipal, moi bo día a todos e a todas e benvidos á recepción de Nadal no Palacio Municipal de María Pita. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to his sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas carol right. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. Moitas grazas a Le Suite Band por esta interpretación que hoxe nos acompaña nesta recepción. Quero agradecerlles a todos e a todas, en nome de toda a Corporación Municipal, a súa asistencia a esta recepción que ten como obxectivo compartir, ao remate do ano, a nosa visión da evolución da cidade e dos retos que temos que encarar todos como parte da sociedade coruñesa. Pode parecer o contrario en vista das novas dificultades sanitarias, pero considero que é o momento adecuado para esta reflexión. A Coruña pode mirar con optimismo ao 2022. Ou mellor dito, a Coruña ten razóns dabondo para encarar con optimismo o ano vindeiro. Coido que é en momentos de incerteza como o actual, cando as persoas con obrigas públicas temos que ofrecer fundamentos de esperanza á cidadanía. Hai motivo para mirar con luminosidade o que está por diante, porque dispoñemos de feitos que así o indican e aproveitarei esta intervención para sinalar algúns deles. Hoxe cúmprense 647 días desde que se truncaron tantos proxectos e tantas vidas. Todo aquilo que tiñamos planificado antes do 14 de marzo do 2020 pasou a se converter nun tema secundario. 647 días dedicados a combater unha pandemia e a idear medidas novas para seguir adiante malia a COVID-19 e tamén contra ela. Aquí estamos, no segundo Nadal, abocados a aprazar de novo a proximidade dos abrazos e a felicitarnos outra vez a través dunha máscara. A pandemia trouxo consigo unha fonda crise sanitaria,
pero tamén económica, e a combinación de ambas as dúas provocou unha das experiencias máis traumáticas e duras que xeracionalmente nos ten tocado vivir. Mais se algo temos demostrado como sociedade é que somos capaces de nos sobrepoñer ás adversidades e mesmo de medrármonos ante elas para sacar o mellor das persoas nos peores momentos. A miña obriga é a de agradecer de novo a esta urbe o seu comportamento durante un ano novamente difícil. A Coruña é unha cidade fantástica. Os coruñeses e coruñesas formamos unha comunidade orgullosa, cunha enorme riqueza que vai máis alá de cuestións políticas. Hai 647 días que o mundo parou, mais esta cidade e este concello fixemos un esforzo por mantelo en marcha. Todas e todos. Dentro dese esforzo colectivo, temos que agradecerlle especialmente aos profesionais sanitarios, ás forzas e corpos de seguridade, aos transportistas, ás traballadoras e traballadores da limpeza, do sector da alimentación e de moitísimas empresas e sectores esenciais que permitiron que a sociedade seguira a funcionar. Permitiuno tamén o labor desinteresado do noso gran tecido asociativo, que non só non parou, senón que se multiplicou fronte á adversidade. Vaia para eles tamén o meu recoñecemento e gratitude. Así o farei as veces que faga falta. Por suposto, tamén teño que falar desta casa. Quero facer un recoñecemento especial a todas e todos os traballadores públicos do Concello, que multiplicaron o seu esforzo diario para solventar as numerosas dificultades e facer fronte a novas situacións derivadas da pandemia. Tedes demostrado sobradamente a vosa vocación de servizo á cidadanía, evidenciando de novo que cando falamos de servizos públicos estamos referíndonos ao imprescindible, ao que nos converte nunha sociedade máis xusta. Unha defensa a dos servizos públicos na que non podemos retroceder para non deixar a ninguén atrás. Que a reacción a esta crise se enfocase en clave de cobertura aos máis desprotexidos impediu que se repetisen algúns dos dramas que vivimos cando non hai tanto tempo se camiñou no sentido contrario. Tomemos nota. O mundo parou, mais nós non. Tampouco nos detivemos neste concello. Temos demostrado que non nos van frear os atrancos. Temos demostrado que ante a adversidade medramos, que respondemos ás peores circunstancias con máis brío. Porque se o mundo parou, desde as administracións tivemos e temos a obriga de poñelo de novo en marcha. Non nos detiveron nin confinamentos, nin distancias de seguridade, nin máscaras, nin limitacións de aforo, nin peches parciais e totais, nin barreiras de ningún tipo. Non paramos ningún momento, ao revés. Traballamos con máis forza e coa responsabilidade de responder a unha situación incerta e moi difícil para milleiros de persoas. Grazas tamén a todas as forzas políticas da corporación por estar á altura do que a cidadanía esperaba de nós nunha situación como a que vivimos. Quero destacar a colaboración, o apoio e o soporte dos portavoces de todos os grupos nos momentos de maior dificultade, poñéndose a disposición da cidade para sacar adiante medidas extraordinarias que nos axudaran a facer fronte á crise. As súas aportacións e propostas contribuíron a mellorar as accións levadas a cabo. Agradezo, compañeiros e compañeiras, a vosa altura de miras para poñer a cidade por riba de calquera outro interese. Creo que coa unidade e traballo conxunto fomos un reflexo de como é esta cidade, que ante as adversidades se fai máis forte na defensa dos seus intereses. Porque todos e cada un de nós traballamos para facerlle fronte á crise e este ano especialmente para preparar a esta cidade para o día despois do fin da pandemia. Todos actuamos nesa clave e con elo mudou o noso proxecto de investimentos para centrarnos nas persoas, con 20 millóns de euros dedicados aos plans de recuperación económica e social, aprobados ámbolos dous por unanimidade da corporación. Ningún concello ten chegado máis lonxe nas súas medidas de axuda e estímulo. Ningún. Hoxe, nesta cidade, aínda está activo o segundo Plan Económico e Social da Coruña, o Presco, un plan que está a axudar a milleiros de autónomos e pequenos negocios a capear o temporal. Non sei se se podería ter feito máis. Si sei que ninguén foi máis alá ca nós. A pandemia segue a ser, hoxe, unha realidade preocupante e temos que seguir chamando á prudencia, ao sentidiño. Mais é de rigor apreciar que as cousas avanzan a outro ritmo. Con todo, estamos mellor. España desenvolve unha campaña de vacinación exemplar recoñecida en toda Europa. A ciencia,
base e orgullo da nosa civilización, demostrou que é posible atopar unha saída. Estamos moi orgullosas dos profesionais sanitarios, mas tamén dunha sociedade que ten depositada a súa confianza na ciencia, porque os científicos e as científicas xeraron co seu coñecemento e coas súas investigacións as vacinas para facer fronte á pandemia nun tempo récord. Algo sabemos de vacinas na cidade da que partiu Isabel Zendal a levar a esperanza e a vida a outros lugares do mundo. Isabel Zendal, a primeira enfermeira da historia en participar nunha misión transcontinental de saúde pública e a que este ano incorporamos a historia deste concello tamén a través da súa figura no Belén municipal. Esa vitalidade que representa Isabel Zendal é tamén a que define a Coruña. Por iso antes lles falaba de que temos argumentos para encarar con optimismo o ano vindeiro, porque esta cidade ten en marcha unha fonda transformación que a fará máis forte, máis innovadora e máis amable. Unha fonda transformación que avanza xa e que non ten marcha atrás. A construción do enlace ferroviario ao porto exterior era non hai moito un soño que hoxe vai camiño de ser realidade. Tamén era impensable viaxar a Madrid en tren en menos de 4 horas, ou pensar que por fin poderíamos ter saneada a nosa ría. Conseguímolo entre todos e todas grazas ao diálogo institucional, sumando así un novo fito á Coruña que queremos para o que resta de século, unha cidade que pasa tamén polo grande reto dos terreos que ese tren axuda a liberar, os do noso porto interior. Este ano déronse tamén importantes avances nese sentido. Xa podemos pasear de novo por el, dándolle todo o sentido público que ten como berce da Coruña. Avanzamos na súa recuperación para a cidadanía. Esa parte do noso litoral xa acolle relevantes actividades culturais, contando tamén coa colaboración dos moitos músculos da cidade que permiten que a Coruña poida contar con eventos de primeiro nivel internacional como a exposición de Peter Lindbergh. Seguramente, outras cidades de España máis populosas ou con recintos de máis renome aspiraban a facerse con ela, pero foi o compromiso coa cidade dunha das súas empresas máis relevantes o que posibilitou que se celebrase aquí, en Galicia, e que fóramos nós os primeiros en desfrutala, remarcando deste xeito o que non deixa de ser unha característica moi coruñesa, a de non ter complexos e a de pensar sempre ao grande. Froito tamén do diálogo, acadamos o compromiso dun novo CHUAC, ao que achegamos todas as facilidades e recursos dende a nosa aposta pola sanidade pública como gran alicerce da sociedade do benestar. Grazas ao diálogo, tamén puxemos as bases para a construción do novo Centro de Saúde de Santa Lucía e da nova estación intermodal. Fixémolo facendo da palabra unha ferramenta para entenderse, non para enfrontarse. Facendo da palabra un instrumento capaz de atopar os puntos de unión con partidos de distintas cores e con administracións de distintas sensibilidades. As que entendemos que a política é a máis nobre das disciplinas, non podemos actuar de outro xeito. Dialogar non é outra cousa que atopar un punto de encontro, unha intersección na que as liñas deixen de correr diverxentes para unirse. Polo tanto, agradezo unha vez máis ás forzas políticas a súa altura de miras e a súa boa vontade neste pleno municipal, porque a cidadanía demanda resultados. Dos 143 asuntos debatidos nos plenos que levamos neste mandato, 142 foron aprobados e 50 deles por unanimidade. Tería sido así sen diálogo? Creo que non, como penso que é un éxito de todos e todas os que aquí nos sentamos. Hai razóns para ser optimistas. Pegados ao mar e tamén no aire, en 2022 ten que ser o ano do despegue, como está a despegar Alvedro, sumando rutas que enlazan a nosa cidade con destinos nacionais como Gran Canaria, Valencia ou Málaga e internacionais como Londres e París, favorecendo o turismo, mais tamén a actividade económica. O ano do despegue de sectores estratéxicos como das novas tecnoloxías, co impulso decisivo á creación da cidade das TIC, auténtico polo de xeración de emprego e factoría que emprega o coñecemento como materia prima. Unha iniciativa que, da man da Universidade, consolidará a Coruña como a capital tecnolóxica de Galicia. A transformación dixital e a sostibilidade serán de seguro dúas pancas claves para avanzar na reactivación económica e na xeración de emprego, como será tamén a capacidade que teñamos á hora de aproveitar os fondos de recuperación europeos Next Generation.
Fondos que debemos empregar para evolucionar cara a un modelo productivo que teña máis en conta as persoas e que potencie o tecido industrial, así como a I+D+I e a economía do coñecemento. Un modelo que poña en valor o coidado do medio ambiente e a sostibilidade como premisas irrenunciables. Na Coruña queremos favorecer un ecosistema axeitado para o emprendemento, porque as persoas que conciben e desenvolven proxectos empresariais propios son un dos motores da sociedade e van ser un dos elementos centrais que nos permitirán sair da crise. Porque a Coruña, a Galicia e a España actual non poden concibirse sen o logro colectivo dos seus emprendedores que creen, apostan e arriscan por un proxecto de futuro que é o que lles serve de inspiración para medrar. A Coruña é xa unha cidade fértil para o emprendemento. Fagamos que dea froito. Mais é Nadal e non quero quedarme só nas grandes cifras ou infraestructuras, que poden sonar frías. Quero baixar ao concreto, a eses detalles que, no fondo, son os que debuxan un mundo mellor e incrementan a calidade de vida dos coruñeses e coruñesas. O que non hai moito era unha construcción pechada e baleira na praza de Ourense e hoxe un lugar cálido, acolledor, que dá traballo a unha dúcia de persoas que o precisan máis que ninguén e que converteu ese lugar de paso nun sitio no que quedar. Os nenos e nenas volven pasear pola Rosaleda, renovada e coidada, e poden ir contemplar a dona Emilia Pardo Bazán, que volveu ao seu sitio tras 15 anos exiliada a forza nun almacén. Xa está na casa, e nós tamén. E sentimos que estamos na casa cando volvemos escoitar as campás de María Pita, cando podemos ver a hora no reloxo do Obelisco ou cando volvemos a escoitar o son da cascada do Palacio da Ópera. Sentimos que estamos no fogar cando desfrutamos do corazón da Coruña, os seus barrios. Queremos que sexan seguros e a iso nos dedicamos e dedicaremos neste goberno, petando nas portas que fagan falta. Queremos que todos os barrios teñan as maiores comodidades. Por iso estamos favorecendo a construción de vivenda e de vivenda pública e de novos espazos públicos, humanizando rúas en zonas como Agra do Orzán ou Castrillón, abrindo novos espazos como a Avenida de Arteixo, mellorando as instalacións na torre da cidade deportiva Arsenio Iglesias e empregando os fondos Next Generation non só para alimentar un novo modelo económico, senón tamén para construir unha cidade máis amable. E por iso, hoxe temos unha cidade con máis espazo para as persoas, unha cidade máis humana, con rúas completamente renovadas en todos os barrios da cidade, con novos parques infantís e zonas verdes. Si de algo nos decatamos durante esta pandemia, foi da necesidade de contar cunha cidade máis vivible e máis habitable. Recollemos a luva e aceleramos o proceso, impulsando tamén unha renovación completa do alumeado público máis moderna e sostible, e que suporá un investimento de máis de 30 millóns de euros. Todo isto son pequenos signos da vida recuperada, signos do latexo da cidade que quero e da cidade que nos fai ser o que somos. Dunha cidade que estamos empeñados en preservar e coidar, en encher de vida para que poida recuperar o lugar que lle corresponde como cidade de vanguarda que sempre ten sido. A ela me debo e a ela dedico todos os meus esforzos. Non é unha obriga, é unha honra. Queda moito por facer, claro que queda, porque os que amamos a esta cidade nunca deixaremos de traballar por mellorala. 2022 ten que ser o ano da saída desta crise. E dende aquí quero facer un chamamento a todos os grupos que forman parte da corporación a seguir sumando esforzos, a facer propostas e seguir colaborando para que a Coruña poida encarar a recuperación con solvencia e estabilidade. O 2022 ten que ser o ano da recuperación económica e social, da apertura ao mar desta cidade, o ano no que as coruñesas e os coruñeses recuperen o acceso aos peiraos, o ano en que a Coruña volva a ser un destino turístico de primeiro nivel en Europa, o ano no que a nosa cidade sexa de novo referente das grandes citas nacionais e internacionais da música e da cultura. Pero a Coruña é tamén esa cidade que pensa en feminino, é tamén a capital das mulleres. Dicía a dona Emilia Pardo Bazán, cando as súas frases pioneiras do feminismo percorreron a cidade, que non hai palanca máis poderosa que unha creencia para mover las multitudes humanas. Creo firmemente na igualdade como panca do cambio. Dicía que somos unha capital de mulleres e iso ten que levarnos a ser unha capital da igualdade. Para esta alcaldesa, todos os días son 8 de marzo.
Nesa dirección, traballo e tamén na de remarcar que somos unha cidade tolerante e contraria á violencia, como quedou claro cando nos mobilizamos masivamente contra a homofobia ou contra a lacra da violencia machista. Este 2022 ten que ser o ano da igualdade, de seguir apostando porque as mulleres ocupen o lugar que lles corresponde na sociedade en igualdade de condicións que os homes. Sería tan errado como imposible que a Coruña encare o seu porvir sen ter presente a cada segundo que esta é a cidade das mulleres, de Dona Emilia, de Teresa Herrera, de María Pita, de Concepción Arenal, de Rosalía de Castro ou de María Casares, a quen adicaremos unha programación especial durante todo o 2022 con motivo do centenario do seu nacemento. E seguiremos a defender a igualdade non só para as mulleres, senón para todos aqueles colectivos que máis o precisan, para todos aqueles que a día de hoxe seguen a ter barreiras, a padecer prexuizos e a topar problemas para poder desenvolver unha vida plena na sociedade. A Coruña é unha cidade aberta e acolledora e ten que selo con todos e todas os que cada día traballan e desenvolven a súa vida nela. Deixen que para acabar lles conte unha breve historia. Este ano que está rematando, cumpríronse 50 desde que unha parella de Betanzos, emigrada en Inglaterra, decidiu mercar unha vivenda na Coruña, no barrio de Monte Alto. Segundo escribiu un dos seus moradores, fronte á maxestuosa Torre de Hércules e máis alá o horizonte atlántico. Se sabemos a data de cando se sumaron a nós esas persoas, é porque a súa historia se conta nun libro que xusto medio século despois da compra dese piso foi galardonado co Premio Nacional de Narrativa. Falo de Virtudes e Misterios, de Xesús Fraga, o fillo daquela parella. Porque na Coruña non hai historia pequena. En calquera cea de Nadal, na nosa cidade, hai contido para encher 100 libros, todos de premio. En resumo, temos unha cidade maravillosa, fagámola aínda mellor. É o Nadal tempo de desexos, e eu desexo de corazón que as nubes da pandemia empecen a se disipar. Desexo que a Coruña sexa unha cidade máis humana, máis fermosa e que sexa tamén unha terra de oportunidades para os de aquí e para os que veñan. Desexo, en resumo, unha cidade máis próspera. E para facer eses desexos realidade, traballamos e traballaremos sen descanso. A todos vostedes, desexolles tamén un 2022 próspero e frutífero. Un 2022 no que, por fin, poidamos abrazarnos e no que os bicos esquiven as fronteiras das máscaras. Moitas grazas e bo Nadal. Yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. From now on, our troubles will be out of sight. Have yourself a
Moitas grazas a Le Suite Band por esta magnífica interpretación. Reitero o agradecemento pola súa asistencia a esta recepción de Nadal. Desexolles un feliz ano 2022. Moitas grazas, moi bo día.